Cando que? Bos días a tradicional Festa do Apego, agora renomeada como Festival do Apego, que este ano se converte, debido ás circunstancias derivadas da COVID-19, no festival. Un elenco de artistas recoñecidos polo público miúdo conformarán un espectáculo inédito para amosar a riqueza das creacións en lingua galega para as crianzas, que é grande e variada. Trátase dun espectáculo escénico e musical de aproximadamente unha hora de duración, con 10 propostas de referentes do panorama artístico para público infantil, introducidas e conducidas pola presentadora. Actriz tamén, Iria Piñeiro. Neste interesante festival poderemos ver a Magín Blanco xunto con María Faltri e Jorge Juncal, que presentarán dúas pezas de Gatuxo, un traballo musical que fomenta o descubrimento do mundo das crianzas dende unha perspectiva artística. Pablísimo contará un conto sobre os números e os lugares que se chama 10 ratiños viaxeiros. Participa tamén o grupo musical Golfiños, en formato dúo, con temas para practicar as rutinas do día con moito ritmo. Presentará ademais unha peza inédita sobre os nomes dos días da semana. Poesía, as Aldao Lado, Lucía Aldao e María Lado, farán a súa chega poética musical para o público miúdo. Todas e todos, ao final, podemos ser poetas. Desde as montañas do Curel vais a chegar ao Festival do Apego, o apalpador no corpo de Anxo Moure, un bello carboeiro que traía castañas asadas ás nenas e aos nenos que tiñan fame nos tempos de inverno, e que tamén nos traerá un conto sobre as riquezas da natureza. Xarope Tulú presentarános unha peza de narración oral con música en directo que se chama Salvaxe. Pacolas trae ao festival unha das músicas do seu novo traballo, Ramona Órbita, que chega acompañada das ilustracións de Laura Romero para a ocasión. Pablo Díaz, coa canción que lle dá nome ao seu traballo musical, Coas miñas mans, aprenderános a xogar con elas e cantar todas as posibilidades que ofrece. Mamá Cabra, o grupo musical pioneiro na produción de espectáculos musicais para público infantil, formará parte do festival coa presenza das súas impulsoras, que son Gloria Mosquera e Tomei López. Estrearán unha cantiga de Nadal con reflexión sobre o cuidado da terra. Por último, tamén participará no festival Fantoches Bach, da man de Ignacio Vilariño e o seu xigante Zampón come letras, que achega a manipulación dos bonecos. Ben, a este festival do apego poderá asistir un número limitado de persoas. Entendemos que poderán ser alrededor dunhas 200 entradas que se poñerán co canal habitual de venta, pero gratuitamente, a través do sistema de reserva previa de entradas na web de compostelacultura.gal. Estas están disponibles desde o día 18 de decembro ás 10 da mañá. Pregamos que, como máximo, acuda unha persoa adulta por crianza para maximizar o número de nenos que poden disfrutar do espectáculo. Para as persoas que non poden asistir, retransmitirase por streaming destas canles de YouTube do Concello e máis do Departamento de Lingua Galega. Paralelamente, gravaránse e editaránse 9 pezas audiovisuais para fornecer como recursos permanentes na rede. Cada unha delas incluirá unha peza musical, unha pequena representación ou un conto que contribuirá ao reforzo de referentes culturais actuais en galego e a incorporar no novo contido o programa Apego. Estas pezas estarán introducidas por cada súa animación do Polvo Pó, que é o elemento identificador do programa Apego, a nosa mascota, como se di popularmente. A transformación que obrigadamente tivo que sufrir este ano a Festa do Apego vai servir para dotar o programa de máis recursos permanentes para a crianza en galego. O audiovisual é unha eiva histórica para que a nosa infancia, con esta produción preténdese, ao tempo que cubrir os obxectivos da festa, dotar a lingua de recursos accesibles en formato digital que poden ser empregados en contextos educativos ou de lecer. Por iso,
Temos tamén uns contos no Espazo Apego que nos días posteriores ao festival, xa dentro do Espazo Apego, físicamente, na Rúa da República do Salvador, 12 ofreceránse actuacións adaptadas ás crianzas máis pequenas. O 28 de decembro, Contar co vento, de María de Pontraga e Miguelón Paz, para crianzas de 3 a 6 anos, con contos e melodías na compañía da música en directo ou do acordeón. O 29 de decembro, Corochas, de Xarope Tulú, para bebés de 0 a 3 anos, contos que nos farán viaxar a lugares onde normalmente non chegamos ou a parte do seu corpo as que non lle poñemos tanta atención. Finalmente, o 30 de decembro, Percubebés, para bebés de 0 a 3, un obradoiro para aprender, participar e adquirir ferramentas para a execución musical percutindo e cantando. A inscripción para estas actividades, para cada unha destas, ábrese cunha semana de antelación e pode realizarse dende a página do Departamento de Lingua, de lingua.santiagodecompostela.gal, en cada súa ficha. Bueno, esperamos que este programa goce de boa acollida entre a cidadanía, especialmente entre os nenos e nenas de Santiago, que sirva para achegar as formas de introducir o audiovisual galego dentro da nosa cultura, que sirva en parte para paliar a ausencia dunha canle infantil en galego que permita ter unha programación habitual e constante para os nenos e nenas, que eu penso que sería un obxectivo moi bo para o noso país. Moi ben, moitas grazas a todos. Non sei se hai alguna pregunta. Sí, yo tengo una pregunta. ¿Dónde va a estar el recinto? ¿Qué es, en el auditorio? O auditorio de Galicia. Ah, vale. Las 9 piezas audiovisuales de las que hablaste van a ser distintas a la programación que hay en el auditorio, o sea, van a ser solo para emitir en red y van a ser diferentes, o cómo va a ser? As pezas audiovisuais son as que se van a retransmitir, sí. Son las mismas que... coas propias actuacións. Son las mismas, vale. ¿Alguna pregunta? Respecto a otro tema, pregunta María Teijeiro, de Bacero. O BNG denunciou estes días que se duplicou o prezo do programa de conciliación de Nadal. Quería saber o motivo, a demanda que hai e se hai plazas libres, Horacinas. Pois, de momento, aínda existen plazas libres. Dimensionamos un número de plazas necesariamente menor ao habitual, pero que cubre o número habitual de reservas que se saben facer. De momento, temos menos que outros anos. O certo é que o aumento de prezo ordinario era necesario dada a imperatividade de poñer un monitor por cada 5 nenos polas restriccións vixentes de coronavirus, que implica que estes participen en grupos pequenos. Ben, de todos modos, de todos os xeitos, están previstos exencións e reducións para aquelas familias as que teñen dereito, mediante informe de servizos sociais, ou ben porque son familias numerosas ou monoparentais, que teñen dereito tamén a certas reduccións que están contempladas no propio programa. Non sei se hai alguna máis. Non? Vale. Moi ben, pois moitas grazas a todos por vir, a todos.